Cultura Rural é o nome do primeiro boletín que lanza a Asociación Feiral Semana Verde, inicialmente cunha periodicidade semestral, pero con ansias de facela cada 3 meses. Cultura Rural está concebida como unha canle de difusión de proxectos e iniciativas que contribúen a conformar o entramado de relacións sociais e económicas preciso para que as comarcas de Deza e Teiboirós Terrademontes coñezan a súa realidade máis inmediata que, por increíble que pareza, resulta en moitos casos descoñecida ou parcialmente coñecida. A revista inclúe reportaxes e entrevistas de actualidade no sector agrogandeiro. Recolle tamén o traballo da asociación con nova directiva e nova filosofía. Partimos de que a asociación debe estar enfocada a atender aqueles fins por que foi creada, como son o fomento do asociacionismo, funcionar como unha plataforma de promoción tanto de eventos como das potencialidades da nosa zona de actuación, a potenciación do medio rural e da cultura vencellada á forma que a caracteriza. A primeira edición da revista nace cunha tirada de 3.500 exemplares. A metade serán repartidos entre os socios e a outra entre asociacións cooperativas, concellos e entidades relacionadas co sector.